O Concello de Cambados continúa poñendo en valor a súa historia. Desta volta, faino a través dos seus marcos municipais, uns lindes que servían para delimitar os territorios de Ceciñáns e Cambados, antigamente separados. O último atopado ten 400 anos de historia e dende esta semana está situado na Praza Clemencio Fernández. Facemos con este pequenos traballos e poñer en valor o noso patrimonio. Trátase dun marco que ten 400 anos de historia e creemos que é importante pois que quede para o noso patrimonio, porque ali en riba do valo pois podía sufrir algún dano, podía caer, estaba nunha propiedade, estaba totalmente sin mantemento ningún, e así desta maneira pois o acondicionamos nunha zona pública preto da súa situación orixinal para que manterse, digamos, esa simboloxía dese linde de entre Cambados e Ceciñáns. O marco foi colocado polo alumnado do Obradoiro de Emprego. A súa localización escolleuse por ser a praza pública máis próxima onde se atopaba orixinalmente. Porque estaba preto, o marco originalmente estaba en frente ao cuartel da Garda Civil, nun valado en frente ao cuartel da Garda Civil. Digamos que a praza pública que había máis preto a súa situación original. Se o levábamos, por exemplo, para outra plaza, pois non tendría o mesmo valor, porque desvirtuaríamos a súa, digamos, o seu carácter histórico. O que buscamos foi localizalo, xa que no seu lugar original non podía estar, porque agora hai un valo, de feito formaba parte do valo, estaba en riba do valo, pois decidimos buscarlle unha situación próxima a esa ubicación nunha plaza pública. Con este marco xa son 3 os que o Concello recuperou e situou xa sexa na súa localización exacta ou nunha zona próxima, ademais dos cruceiros, que tamén eran utilizados para delimitar os territorios. O Concello valora a posibilidade de crear unha ruta na que se expoñan todos estes elementos patrimoniais. De feito, un destes marcos está no Museo do Viño, e queríamos rematar ali a exposición. Outro dos marcos xurisdiccionais é o cruceiro que hai na Pastora, tamén era un marco xurisdiccional que están explicados aquí no mapa, e hai varios marcos que estamos traballando para intentar recuperalos. Temos coñecemento de que hai outro marco tamén que está nunha finca privada, que temos que falar co propietario para tamén intentar recuperalo e podelo deixar nun espacio público porque tamén forma parte da nosa historia. O marco está acompañado dun cartel con información do propio linde e do resto cos que conta o Concello. Ademais de sinalar a localización actual de cada un, tamén sinala o lugar onde foron colocados orixinalmente. O Concello continúa traballando na recuperación de máis marcos para continuar poñendo en valor a súa historia a través destes lindes.